O Concello de Lousame volveu reivindicar un día das letras galegas para Diego Antonio Cernadas de Castro, o cura de Fruime. Este ano a ofrenda floral foi realizada pola Concelleira de Cultura Silvia Grafojo, sen convocatoria pública, máis a lo dos veciños e veciñas que estaban a visitar os seus familiares no Campo Santo. Un ano máis o Concello de Lousame volveu reivindicar que se dedique un día das letras galegas A figura de Diego Antonio Cernadas de Castro, máis coñecido como Cure de Fruime, unha demanda reiterada coa tradicional ofrenda floral diante do busto dedicado a Cernadas de Castro nesta parroquia de Lousamiña e que este ano foi realizada pola concelleira de Cultura Silvia Grafojo, pero se convocatoria pública máis aló dos veciños e veciñas que estaban a visitar os seus familiares no Campo Santo. Se nos cinco anos anteriores a Igrexa de Frime congregara centos de persoas, a pandemia do coronavirus cambiou as cousas e o Concello optou pola prudencia e por trasladar a internet todas as celebracións do Día das Letras Galegas, programando a Festa do Galego de Lousame con actividades entre o 13 de maio e o 13 de xuño. Silvia Grafojo explicou que a ofrenda floral de Ante non é máis cun acto simbólico por mor dos tempos que están a vivir, pero a reivindicación é igual de firme que en anos anteriores. Estamos convencidos de que Cernadas de Castro é a maior figura literaria galeguista do seu tempo e de que merece xa dende hai moitos anos que se lle dedique un día das letras galegas.